A Carballeira de Ribadumia acollería o próximo mes de xullo a preto d'1 millar de persoas para gozar da 27ª edición da Festa do Polo da Vila, un evento que finalmente suspenderase por culpa da crise sanitaria provocada polo COVID-19. Por riba de todo está a saúde da xente, das persoas, e sen olvidarnos de que tamén nos corremos un riesgo moi importante, que nós vamos a estar en contacto con esa xente toda, non é dicir que eles veñen, collen a comida, se van, pero nós estamos tamén pendientes, estamos en contacto con eles, non? Non sabemos quen pode estar contaminado, non sabemos quen non pode, e así a mellor cousa foi suspendela. Un dos motivos principais é que dende a organización non ven viable a súa celebración cun límite de aforo. Como a Carballeira só pode acoller unha cantidad de persoas dentro, e ahora mesmo sabedes que é un 15% a máis do aforo que nos permite, de 1000 persoas só podían entrar 250, e non vamos a estar dicindo á xente, mira, ti vase ti no, ti sí, isto no, e así evitamos os problemas. A pesar da suspensión, dende a organización traballan para poder celebrar un evento cultural como agradecemento á veciñanza. Isto non significa que non vayamos a facer algo, Se nos permiten, seguramente que se faga algo, un acto cultural, eso así, pero non comida. A comida non as vamos a facer. A organización sinala que volverán pro ano con máis ilusión, pero sendo conscientes de que se as restriccións continúan, veránse obrigados a cancelar a festa. Meter 200 persoas, 250 persoas, non nos compensa, porque non nos dá para os gastos, non nos dá para nada. E en que teñamos a axuda do Concello, a subvención que nos dá o Concello e todo, non nos chega. Nós dependíamos moito tamén das empresas comerciales. As empresas comerciales, sí, neste momento non podemos pedir nin que nos axuden ni nada. Da forma que están non poden. Dende a organización quixeron mandar un mensaxe de agradecemento a toda a xente que colabora coas festas, así como ao persoal sanitario pola súa importante labor nestes momentos tan complicados.